As críticas do patrón maior de Carril non gustaron nada ao equipo de goberno de Vila García. O executivo local pídelle ao principal responsable da Festa da Meixa que troque a súa actitude e que non trate de inimigos a aqueles que están a colaborar co evento. Dende Rabella non entenden como José Luis Villanueva os pode acusar de boicot cando, segundo din, a festa non se podería ter celebrado sen os medios municipais, incluindo un equipo humano de máis de 30 persoas. Con todo, dende o Concello recoñecen certas carencias motivadas, segundo explican, pola improvisación de última hora da organización da festa. Non podemos permitir que este señor diga que o Concello de Vila García está boicoteando, porque, como ben dixo o meu compañeiro, até unha falta de respeto a todos os traballadores e traballadoras municipais que levan días e días traballando para que, como así foi, a Festa da Meixa fose un éxito. E insisto, foi un éxito gracias á colaboración do Concello. A voceira do goberno local tamén amosou seu malestar pola decisión da organización de que non fose o alcalde o encargado de presidir o acto da Orde da Meixa. Cunha copia dos estatutos na man, leu o artigo 10, onde se recolle que o cultivador maior será o rexedor da cidade, algo que non correu este ano por primeira vez na historia do festexo. Dende Rabella, ademais, apuntan a que non se respectou o protocolo propio dun evento deste tipo. Estos son uns estatutos, e por encima dos estatutos está unha lei. E non se pode invitar a un alcalde a un acto en su municipio e que non lo presida. Porque eso non lo dice el gobierno local, eso lo dice el Real Decreto de Precedencias de Protocolo del Estado. E este señor, por muchos estatutos que tenga aprobados, non pode saltarse un Real Decreto. E insisto, además, porque non é unha cuestión de... É unha cuestión de respeto á cidadanía de Vila García. Para o Concello, Villanueva mostrou unha mala actitude dende o incidente da París de Noia no Paseo da Compostela na edición do ano pasado. A mostra máis recente, segundo din, foi a presentación da propia solicitude de autorización da celebración da festa deste ano, que entrou no rexistro municipal o pasado venres ás 12:53 do mediodía, a pouco máis dunha hora para que o Concello pechase as súas portas. Un procedimento administrativo non se resolve nunha hora o Concello pecha as túas portas ás 2 da tarde, aínda así, os técnicos municipais in extremis esperaron a recibir esta documentación para que a festa se podese desenvolver con total normalidade e seguridade, tal como lle exixe a normativa, non Rabella nin o goberno municipal. Por último, Rabella fai un chamamento de entendemento de cara á edición do 2019 da festa para que as ameixas e non as polémicas sexan de novas protagonistas.